Gente, aquí estamos de nuevo, un día más, con un nuevo episodio, un nuevo capítulo de esta serie do Mes da Ciencia contada en galego. Xa case na metade da cuarta semana, rematando xa case este mes por excelencia da ciencia en galego, desa grande laboura das bibliotecas públicas galegas, escolares, centros de ensino, de promoción e divulgación da ciencia que se escreve, se conta, se fai, se lee e se divulga en galego por parte de outros organismos, institucións, entidades, asociacións ou persoas que, como a min, de xeito individual, divulgadores de grande prestixo, están a participar ou a levar a cabo ou levaron a cabo na Semana da Ciencia, agora na Noite Europea dos Investigadores, no Culturgal, en Pontevedra, ao longo de todo o mes, diferentes programas e propostas de actividades que, en moitos casos, pola situación de crise sanitaria e de pandemia, tiveron que ser feitas, como neste xeito tan amador, pero con tanta paixón, tanta ilusión e tanta motivación que poño dende esta pequena xaneliña, como o meu pequeno grado de area, de xeito online, polas condicións de controles de aforo e de protección fronte ao COVID que estamos a viver todos, non? Hoxe toca este episodio número 18, falar desa entrada máis vista, máis lida, con maior impacto en número de lectores, visitas e comentarios neste top 21 de entradas máis vistas, máis lidas, que foi a que dediquei a esa técnica culinaria tan chamativa, tan espectacular, pero tan perigosa, que é a técnica do flameado, que se alguma vez comestes unha torta Alaska ou unha crepe Suzette, seguro coñeceredes que é como se estuvera prendendo o lume o alimento, non? No caso das crepes Suzette, son unhas filloas un pouco máis grosas, as que se lle engade un pouco de coñaque e se lle prende lume, así conséguese que teña un certo aroma, un sabor peculiar, non? Isto aconteceu a comezos do século XX por un engano dun chef francés, Henri Champertier. No caso da torta Alaska, temos un bo caso de estudo físico do illamento térmico que fan as claras a punto de neve na cuberta, que son flameadas un pouco de whisky, sobre unha torta que ten o seu interior un xeado, que as claras impiden, como illante, que chegue a calor do flameado a derreter o interior xeado da torta, que foi estudado por un físico, Benjamin Thompson. Cando facedes na casa, recoméndase que non empreguedes alimentos moi líquidos, que traballedes con alimentos cun pouquinho de graxa, que se mollos, que se preves, que se alimentos onde xa exista unha certa matriz lipofílica, para que esa combustión que estades levando a cabo dese alcohol que empreguedes, que dependendo do que empreguedes, logo o análise sensorial final dos alimentos será diferente, debido en parte tamén a esa matriz lipofílica do que se compoña ese alimento, ese mollo, esa preve ou que esteades a cociñar, porque no caso do coñac dará vos aromas ou sabores máis doces, no caso do whisky uns sabores máis a caramelo torrado, no caso da xenebra sabores un pouco máis afrutados. Isto acontece porque esa matriz de graxiñas lipofílica dos alimentos rebaixa o punto de inflamación, o flash point dese alcohol ou dese etanol, e dá lugar a esa modificación nese análise sensorial final do alimento. E observaredes que a característica da parada que se produce porque os compostos etanólicos que se están evaporando nesa combustión serven como retroalimentación dese fogo, ao igual que cando intentamos apagar, que nunca deberemos facelo, un fogo, un lume con auga. Os vapores da auga serven de retroalimentación dese lume ou dese fogo. Pero neste caso, os compostos etanólicos serven para dar lugar a esa la parada. Por iso tamén se aconsella nunca facer un flameado con unha bebida alcohólica cunha graduación superior a 50 graos ou 50% de alcohol en volume. Para rematar, decirvos que cando fagades un flameado,
nunca teñades acesa a campana extractora, sempre retirada do fogo ou dunha fonte externa de ignición ou de fogo secundario que poida servir de retroalimentación do vosso flameado a panela, a ola ou a pota. Sempre te da man, por se acaso, unha tampa, por se a la parada vais un pouco das mans. Nunca poñades directamente da botella o alcohol, dispoñer dun copo ou dun vasiño para engadir os poucos. Para ir apagando o fogo e ir remexendo con movimentos xiratorios a panela ou a pota ata que se vaya consumindo todo ese alcohol e a parada vai baixando ou vai apagándose. Por desgraza, intentámoslo nunha vez, senón varias, deixarvos constancia do que sería un flameado, pero as circunstancias da nosa cociña non o permiten. Tedes na miña canle do YouTube, na receita 16, un arremedo do que sería unha queimada, que foi o xeito que puidamos facer, saliunos como nos saliu, e a explicación tamén de como chegar a esa la parada con o tetraedro do fogo. E ata aquí chegaría o vídeo por hoxe. Sinto moito que non dispoñades nesta ocasión dun espectáculo de flameado en falso directo, pero as cousas son como son e non podemos facelas de outro xeito. Así que nada, vémonos no seguinte vídeo. Graciñas por chegar aquí e de calou a todos.